A través dunha serie de alegacións presentadas, Plademar Muros Noia pretende poñer fin aos baleirados realizados polas empresas concesionarias en coordinación coas mareas e sen aviso previo. Accións que, segundo a entidade, provocaron avalanchas de auga doce que baixaron a salinidade da ría. Depositaron lodo sobre os bancos marisqueiros e causaron mortaldades masivas de marisco. Parte dos mariscadores que presentan estas alegacións son xente que ten estado mariscando a flote na ría ca agua hasta o pescoso e de repente abrirse o embalse poñer en peligro hasta a súa propia vida. Non falemos xa evidentemente de que se abra o embalse ca marea en baixo, con todo o arrastre que significa de marisco, e que non se teña xa, é unha cousa de responsabilidade, pero tamén é unha cousa de boa praxis, como mínimo avisar ás cofradías que están ca concesión desa ría. É unha cousa de sentido común, de ética, de bo comportamento, máis alá das cuestións económicas e de seguridade. A pesar de telo denunciado ante Augas de Galicia nos anos 2023 e en 2024, e levar o caso mesmo a Valedora do Pobo no ano 2025, sempre obtiveron a calada por resposta. Coas alegacións presentadas, Plademar pretende como a primeira opción que os altos do Tambre revertan a xestión pública. No caso de optar por unha nova concesión privada, piden que o prego de condicións inclúa protocolos obrigatorios de baleirado e se poñan sancións proporcionais polo incumprimento destas obrigas e indemnizacións directas para o sector marisqueiro, principal afectado por estes danos. Ahora, xusto, que se vai a renovar esa concesión, pois que se pudera ser que a concesión fora pública, que volvera a ser público, se non, bueno, pois que esa actividade non solamente genere beneficios para a empresa, que non solamente genere electricidade, sino que tamén repercuta económicamente na xente de Noia, de Muros Noia e tamén no marisqueo. Porque aínda que se teña en conta as outras cousas que pedimos fundamentales e que levamos pedindo sempre, como é un protocolo de desembalses, como é que o sector marisqueiro participe na xestión dese embalse, como tamén pedimos que os beneficios que se obteñan tamén repercutan no sector marisqueiro e na contorna, porque aínda protegendo ao máximo a ría vai a haber perjuicios, vai a haber uns efectos do embalse da súa actividade no sector do marisco. Polo tanto, creemos que tamén debe a empresa parte dos seus beneficios que repercuta no sector marisqueiro, que ao final non é repercutir só nos mariñeiros, é repercutir en Noia e en toda a contorna.